día. E non hai algo intermedio por aí? Sí, hai. Tedes me que ir informando deso, vale? Sabes que eu estou aprendendo todos os días, Ramón, por iso quero sempre aprender. Bueno, moi bons días a todos e a todas. Gracias por acudir a esta convocatoria, que pudestes comprobar que se fixe así nunha hora non nada habitual. Se vos citamos aquí hoxe, mércores a esta hora, xusto antes dun pleno extraordinario que vamos a celebrar, donde vai un punto de orde do día, que é a toma de posesión de Luisa Sánchez Méndez como deputada en sustitución de Marta Fernández Tapias. Pois xa digo, isto é para comunicarvos unha decisión importante para o Goberno provincial, para a Diputación, entendo que humildemente tamén importante para a provincia. Non temos tempo que perder. Estamos falando que o día 19 de febreiro Marta Fernández Tapias nos comunicou a renuncia á súa acta de deputada e automáticamente, cando se cumpren os trámites todos ao que é a recepción da acta, pois o que fixemos foi consumar este relevo dentro da institución, case un mes despois de que se producira esa renuncia. Por tanto, xa agardamos a celebración do próximo pleno ordinario, que ademais é da circunstancia que no mes de marzo non vai haber pleno, senón que vai a ser no mes de abril por mor da Semana Santa. E de todos os motivos que temos ao noso alcance para a celebración deste pleno extraordinario, pois a entrada dun dos futuros membros do Goberno provincial pareceme un dos máis relevantes. A saída de Marta Fernández Tapias e a entrada no Goberno de Luisa Sánchez, lóxicamente, conleva algúns cambios no Goberno e unha reasignación das áreas. Paso a detallárvolas. Os cambios consistirán en que Luisa Sánchez accederá ao Goberno como vicepresidenta provincial con competencias en deportes, economía e impulso ao emprego. Ademais, de ser a interlocutora de referencia na cidade de Vigo en toda a súa contorna. Rafa Domínguez, que vai ser a persoa que me vai a relevar cando eu este ausente por circunstancias motivadas por presencia noutros puntos da xeografía galega ou ausencias de índole personal, pois tamén sumará responsabilidades en xacementos arqueolóxicos, as que sumará, as que exerce xa sobre o Museo de Pontevedra e Santa Clara. O deputado Jorge Cubela farase cargo da área de cultura. El, ademais, manterá tamén as súas atribucións en reto demográfico, xuventude e desenvolvemento rural. E, por último, o deputado Javier Tourís adquirirá as competencias derivadas da estación fitopatolóxica de Areiro, ou finca de Areiro. Os demais deputados manterán as súas atribucións, as súas competencias, como viñan facendo ata o de agora. Eu creo que xa non convén nin repetilo agás que necesitedes algún tipo de precisión. E a todos eles lles quero dar as grazas. Grazas aos que conformaron este goberno nestes primeiros sete meses, un tempo no que demostraron sobradamente estar á altura do seu cometido e no que logramos fitos salientables. E, por citar algúns, a posta en marcha do plan máis provincia, o máis ambicioso da historia desta institución provincial, a recuperación das axudas para o tecido asociativo e, ademais, a habilitación de partidas económicas específicas para comunidades de usuarios de augas, o pulo importante que lle demos ao deporte, o relanzamento de Santa Clara, o compromiso con Balaídos e a colaboración con o Goberno galego para reabrir o Cine Fraga, por citar xa unha última modo de exemplo as primeiras axudas da historia da Diputación para a Xuventude. E dou tamén as grazas aos que asumen cambios nas súas actuais funcións por aceptar o cargo que van a cumprir e a dar o mellor de sí. E grazas particularmente a Luisa que aceptou dar este paso, que será moi ben recibida no Goberno
provincial, e eu sei que vou contar dentro do goberno cunha persoa disposta, preparada e moi leal, pero que o máis importante é que saímos todos gañando. É unha persona cunha solvencia acreditada. Ela foi 25 anos directiva dunha das empresas máis importantes da provincia, no eido sanitario, unha empresa que é a segunda en número de nóminas da cidade de Vigo, despois de Estelantis. O deporte e a economía aquí na provincia van abrir as súas portas a unha entusiasta destes dous ámbitos, como pronto demostrara. E tamén Vigo vai a gañar unha persona que non escatimará en cordialidade cando haxa que colaborar, como tampouco escatimará en rotundidade cando se trate de defender os intereses da cidade máis importante da provincia e de Galicia. E sen máis, xa para rematar, creo que damos con esta reestruturación un novo impulso ao goberno, un goberno plural en perfil en orixes, un goberno unido polo talento, a solvencia e a ambición por mellorar, e un goberno que achegará experiencia e a renovación necesaria para acadar novas metas que nos propoñemos. Así que temos aínda por diante moito por facer, moito por resolver, moito por proxectar, pero considero que temos o mellor equipo posible para elo. E, sen máis, este era o que vos tiña que trasladar e quedo ás pensas das preguntas que queirades formular. As presidencias, como é? Primeira, segunda? Bueno, a resolución ahora que vou asinar é de que a vicepresidencia primeira é de Rafa Domínguez, que é a persona que me vai a sustituir, e Luisa, pois, a segunda. E antes era ao revés. Sí. E Domínguez deixa cultura, non? No, Domínguez o que deixa é o de promoción económica. E cultura que está? Cultura estaba en Marta Fernández Tapias. Marta era... O sea, que digamos que Luisa quedase con unha das que tiña e despois outras duas van unha para Rafa e outra para Jorge. No. As que tiña Marta Fernández Tapias. Da que estiña Marta Fernández Tapias queda Luisa con deportes, pero suma toda o que é promoción económica e emprego. Esa era de Rafa Domínguez. Unha cuestión aparte, porque chegaron varias denuncias sobre si nos pode decir ou dar alguna explicación de por que o colectivo feminista O Soño de Lilith de Vila García deixou de ter subvención da Deputación. Mirade, aquí isto nos orzamentos, como ben sabedes, hai unha parte no que están as subvencións nominativas. E aí o Soño de Lilith o que fixo foi que non está nos orzamentos, non figura como un beneficiario dunha subvención nominativa, pero se pode acoller, como calquera outra asociación dese ámbito, a liñas de axudas específica que hai para as actividades que desenvolve. Por lo tanto, se queren, poden optar a esa orde de axudas e poden ser beneficiarios das contías que se asigne por parte da Deputación. Eu ainda que o señor Mosquera que fale aquí do partido, pero que non sea así, diga que o señor Mosquera que fale comigo, quero dicir que o que supón o feito de que se Luisa Sánchez ascende a unha vicepresidencia, tendo en conta que en Vigo hai unha xestora, que é o que se fai pensar todo de que Luisa Sánchez vai ser a referencia do PP en Vigo a partir de agora. Bueno, eu entendo que vos que queirades sacar lecturas. Lembrades, cando foi o tema da renuncia fai case un mes, que me preguntabades sobre quen vai ser a vicepresidenta, quen vai ser... Mirade, cando tome posesión, cando cheguemos, falaremos delo. Aquí estamos para falar dese momento. Cando chegue o momento de falar de quen será a persoa en Vigo que, bueno, lle dará continuidade, relanzará o proxecto do Partido Popular, falaremos delo. Neste momento, sería un erro sacar conclusións en base aos nomeamentos que se producen aquí na Deputación de Pontevedra.
Algo máis? Bueno, pois, oye, moitísimas grazas. E vou chegar